A vitoria de España na final do Mundial é o tema principal das conversas entre os afeccionados. A emoción vivida durante o encontro e o título conquistado pola selección deixaron numerosas celebracións e boas sensacións. Bares e fogares convertéronse este domingo nos escenarios desde os que milleiros de persoas seguiron unha final que mantivo a emoción ata os últimos minutos. Vino o partido, vino todo, no bar, cos amigos, cas compañeiras todas, moi ben, moi ben. Sí, vin casi todo o partido, sí. Sí, non o vin todo porque tuvo que ir tamén a cama o pequeno, pero vin o gol importante e vino. Entre os afeccionados predomina a satisfacción polo triunfo dunha selección que consideran foi superior ao longo de todo o campeonato. Emocionante. Sí, foi un bo partido, hubo algunhas diferencias aí e tal, pero ben, moi ben, gustoume. Moitísima. Moita tensión, moitos goles que xa pasaron, tuveron que pasar e non pasaron, pero merecidísima a final. A confianza na selección foi unha das sensacións máis repetidas, aínda que moitos recoñecen que o desenlace obrigou a sufrir máis do esperado. Sempre, non dudei nunca, se xogaron moi ben todo o torneo. O sea que ben. No, nada, eu tiña fe en que ganaran e así foi. Así mesmo, hai un pensamento que se repite entre os españois, e non é nin máis ni menos que o que respecta ao xogo de Argentina, xa que, aseguran, non competiron limpamente. Os argentinos non me gustaron nada como xogaron, pero foi así. O fútbol é así. Un pouquiño de mal xogo, pero bueno, é un mundial que todo o mundo quere ganalo. Sí, gustoulle ese xogo de Argentina? Bueno, non me gustou, non. A verdade é que non esperaba outra cousa do partido. Non me vai moito como xogan o fútbol eles, A ver, a parte que onte non xogaron un bo partido, non fixeron un bo partido, xa dixo o mismo entrenador que non pedeu disculpas, pero que España dominou moito. A sociedade pode afirmar que xa espera con ansias a seguinte edición do Campeonato Mundial. Ojalá, que Dios lo queira, só veremos. Hombre, por supuesto, mas tócanos en España, non? Entonces, pues bueno, a ver o que pasa. A ver, iso é, que veña a próxima Eurocopa, tamén o Mundial, a todos nos apuntamos. A conquista do Mundial deixa un ambiente de satisfacción entre a afección, que destaca tanto o nivel ofrecido pola selección ao longo do torneo como a emoción dunha final que xa forma parte dos grandes recordos do fútbol español.